días, señoras e señores, son as 6:28 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se aínda non entrastes no Instagram, non entrastes nas redes sociais, por favor, @Voltas co Prato. Por qué? Porque xa sabedes que aí temos sorteos, aí temos receitas e próximamente, atención Galicia, imos ter un libro do Voltas co Prato. Así que moi atentos e atentas porque van pasar cousiñas. E aí hai esas recetas maravillosas que fan cociñeiros e cociñeiras maravillosas como os que temos hoxe. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Atención. Estánme comunicando que temos 11.880 seguidores, polo tanto estamos a 20 dos 11.900 e a 120 dos 12.000. Estamos aí, creo que o noso objetivo é o luar. Non sei, por favor, compañeros, se podedes mirar cantos ten o luar, interésanos, é unha estatística moi importante para nós neste momento vital, vale? Así que, por favor, miradio, porque queremos... Vale, mire, si chegamos aos 12.000 facemos algo guai. E se pillamos ao luar... Algo moi guai. Si pillamos ao luar, molaba traer a Galloso de convidado. Hombre. 14.300 ten o luar. Buah, pues estamos aí. 14.300. Estamos aí. O día que os pillemos molaba que viñera Galloso. Vale. Eu xa se llevei a matrícula. Sí, eu creo que sí. El míranos polo retrovisor e nós vemos a matrícula Galloso e Esther. Largas. Bueno, señores, imos cociñar no Voltas co Prato a ver que nos trae Ana de Vide nas Neves. Hola, son Ana, son das Neves, viño a Televisión de Galicia a contar como fago un salmón. Fago a plancha e fago cocido. O da plancha boto ya a brisel, un poñiño de viño blanco e un poquinho de limón. O cocido sí que xa despois boto yo bayonesa ou aceitillo ou que sea. Non teño moitas recetas co salmón, quero aprender e por iso veño aquí a probar estes platos a ver se me enseñan algún máis. Pois a ver estes cociñeiros que son tan bons a ver se me sorprenden, porque eu son de Bodente. Bueno, mando saludos a todo Vigo e a todo Vigo. Un aplauso, Ana, moi ben, de Vide. Moi ben, pois está soando música movidiña, música interesante, porque hoxe temos salmón. Están dicindo como música interesante e dime a directora, como sempre. Na sabes, non? Como sempre, depende do día. Temos unha banda sonora, espectacular. Unha playlist espectacular. Hai unha lista en Spotify, por certo, para a xente da casa. Temos unha lista do Voltas co Prato onde hai, vamos, super éxitos aí. Podedes entrar, hai super éxitos. Ana de Vide que nos pedía salmón, que a min particularmente gustame moito. Sei, xa o dixen, que os cociñeros hai moitas cociñeiras que aborrecen o salmón, non sei por qué. Neste caso, Xulio Mato... No, a mí gustame. A ti gustache? A mí gustame. Pois veña, dime. Voulle facer a Ana unha pedazo de receita, estou moi contento con a receita de hoxe, porque é moi curiosa, moi melosa e moi saborosa. Vamos! Aí está! Xulio Mato. Moi ben. Mira, vou a facer con unha cremiña... Espera. E ainda non dixo que era, e xa quedou ben. Veña. Voulle facer unha cremiña de queixo mascarpone e de queixo parmesán, cun toquiño de limón e uns tomates secos. O salmón. E pan. Leva pan. Salmón con queixo e pan. Sí. Faragullar pan. No, moi ben, gústame a idea. E a nosa Lucía é fan do salmón ou non? Sí, moi fan do salmón. Tamén? Sí. Bueno, vale. Sí. E a miña é tan crocante que queda impresionante. Vale. Imos de facer unha costra con froitos secos. Sí. E unha salsa de laranxa cun toque doce de mel e un pouquiño de salgado de soia que é brutal. Que rico. A pregunta é, isto estaba preparado ou non? Os chistes, non? As rimas? Non estaba preparado. A peito aberto, non somos así de graciosos. Está así, é así o Voltas co Prato. Pois, señoras, señores, cociñamos salmón no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, imos aló. Mira, primeiro de todo, vou ir... Vas torrar, non? Vou torrar un poquinho. Que son amendoas? Unhas amendoas. Amendoas. Bueno. Amendoas, mima. Salmón, cañotas, salmón. Hola, boas. Vale. Entón vamos a quitar primeiro de todo a piel. Ves? Que ben limpas o salmón, pareces Begoña. Porque tamén é fácil, Bueno. Ti podes facelo, se intentas e te esforzas, escarallas 10 ou 12, ao final, saleche. Tens que escarallar uns cantos primeiro, non? Sí. Mira, vámoslo cortar así, en talladas. Ai, como me gusta o salmón. Mais ou menos de ración, porque é unha receita que é contundente. Vale.
Entón vamos a ir cortando xa en trozos Peti de que dices, ración. un ou dous xa che dá para comer. Isto é para comer un peixe e despois algo máis. Vale. Vale? Vale. Se non facémolo, se nos gusta moitísimo, que seguro que nos vai gustar moitísimo esta receita, porque de verdad que está super boa, Vale. Super boa. Pero deixe de dicilo e faino. É que está super boa. Estou tan contento ca receita. Mira, vamos prender isto, vamos dar caña, porque agora o que temos que facer aquí é marcar o salmón, vale? Vale, perfecto. Vai che gustar hasta a ti esta receita, xa A mí verás. sempre me gusta o salmón. É Bueno, así. Bueno, a mira. xente da casa que nos chame, 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para dicir se vos gusta ou non o salmón, se sodes desa xente que di, o salmón está xa moi comido, demasiado, ou que queirades. Nós aquí traemos receitas, a punta pala para facer salmón. Así que chamade a Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños Xulio Mato, 50 euros dunha vez. 50 de outra. No Voltas co Prato a televisión, De Galicia. dos salmóns. E dos salmóns tamén. Tamén. Dos salmóns de Galicia. Dos salmóns de Galicia. Mira, aquí botei un pouquiño Es do que- aceite destes tomates secos, vale? Estou aí no supermercado. que Ule está- concentrado. Ule a tomate seco en aceite. Que ben E ten bueno. unhas especiñas, entón xa aproveitamos esas especias para que nos axude, Moi vale? ben, me gusta. Entón, mira, vamos a empezar xa a botar. A carne por baixo ou dá igual? Isto, como ves, hai carne polos dous lados. Xo sei, pero refírome tipo xetxa Mira, o onde estaba vámola- a pel para arriba. Vámola, Por qué? vámola a poñer así, porque o que queremos é que eso sea o que máis tempo este en contacto ca tixola. E que nos quede doradinho porque vai ser a presentación, Entón vale? ten unha explicación. Ten esa explicación. Vale, Xa vale. Ti pides e eu dou. Pregunto. Mira, É así. e ahora aí vamos a botar unhas boliñas de pimenta machacadas. Moi ben. Vale. Hola, que ben vai Ok. estar iso, Xulio. Isto vai estar super ben, xa verás. Un par delas. Hola. Espera que se me cae o chisme. E un chisquiño de sal, non moito sal, porque despois vai levar o queixo parmesán, que xa é salgado. É salgado, sí, o parmesano é Entón, mira, salgado. ahora axudámonos un pouquinho máis de aceite. E o tomate escurrindo seco, o así. tomate seco ese para o que o queres? Vamos a utilizar para a salsa. Ah, Axudamos un pouquinho de aceite para que... Non moitísimo, porque non queremos que nos quede unha salsa moi aceitosa, eh? moi ben. Pois Esto, voute deixar aquí sensual. mentras torras amendoas, mentras palo o salmón, mentras plancho o salmón, aí moscón. Lucía, Vázquez. Peixe é um alimento que todos devemos comer. Aí está. Ao almoço, ao jantar. Eu xa paso de Kim, porque chamámoslo tantas veces e nunca veu. É increíble. É que, vamos. Estás seguro que non estás confundindo o teléfono, Alba? Non, eu non sei, estou triste. Estou triste. Mas hoxe está Estou Julio triste. contento por todo. Está Xulio contento, eu estou triste porque Kim non ven ao programa, cousa que me parece fatal. De verdade. Mira. Veña, Lucía. Teño aquí un poquinho de verduriña, moi sinxela. Cenoria, cebola e cabaciña. Que xa cortaches porque che daba medo non ter tempo. Así. Correcto. Entón, xa sabes, a veces pasan cousas, a muller prevenida vale, Vale por por dúas. dous, está certo. Entón, Moi ben. É que lle imos botaches, facer ten as algo. salsa. Un poquinho de pimenta e nada máis. O sea, nada, salpimentaches, botaches sal ou non? Voulle baixar un pouquiño. Botaches sal ou... Non lle botei sal por ahora, Vale. porque imos facer a salsa e a salsa leva soia. Entón, non queremos que despois o plato este excesivamente salgado tampouco. Vale. O sal sabemos que non é moi bo. Entón, nada máis pimenta, e supoño que un chorriño de aceite, non? E pouco máis. Vouche dicir o que leva a salsa, Correcto. que é o fundamental desta receita, prácticamente. Leva un poquinho de aceite de oliva e ahora vamos a poñer un poquinho de soia, un pouco de mel, un pouco de mostaza Dijon, un poquinho de eneldo e zume de laranxa. Mi madre. O que salsa é iso? Xa verás. Unha, É moi, o sea, o aspecto, a idea, unha riquísima. é boa. E estás metendo soia no aceite. Soia. Un Mel. pouco mel. A ver, mal, O mellor paseiño. en principio mal non debería estar, ou sí. O A mel cucharadinha. está bo. A laranxa está bo. A Dijon está boa. A ver como Incluso queda a todo soia, xunto. se che gusta, está boa. Non sei. Non sei a mestura, como será. Claro, é que Pois, sí, a ver, é unha salsiña agredoce con ese puntiño picante que lle vai dar a mostaza Dijon. Vale, vale. Imos lle meter a laranxa. Canta laranxa precisas, porque vexo que estás aí moita cortada, pero non sei se vas a utilizar toda. Vamos ir vindo, porque esta hora vai a reducir. Vale, vale. Eu sempre teño a pregunta de cando lle quedan bebidas ou así, ti retírelas ou deixense para cociñar. Non lle pasa nada. Non lle pasa nada? Vale, vale, vale. A ver, despois na boca non son agradables, pero... Eso é certo, eso é certo. Esa salsa vai quedar reducidiña, vai ser así moi líquida, espesa, como vai ser? Vai quedar como se fora
acaramelada, digamos. Vale, como se fose o mel, non? Exacto, máis ou como se menos- fose un poquinho, o mellor, un poquinho menos, Un pouquiño menos que o mel, pero como se fose máis ou menos un líquida chin como de o mel. eneldo. Que o eneldo pode ser sustituído por calquera outra erva ou Que se especia guste. que nos guste. Vale, Pero bueno, o salmón e o eneldo son moi amigos, eh? tisti. Sí, digo eu. Sei, no, sei. Vale, sabes, Só os sabes. vin de copas por aí. Imos chamar a nosa convidada de hoxe, damoslle un forte aplauso a Ana das Neves. Veña, vamos alá. Hola, Ana. Ya estoy preparada. Que tal, como estás? Ben, pero Arrímate un pouco aquí, adiante. nerviosa, Estás nerviosa? Sí, nerviosa non, máis que nerviosa. Non te preocupes, que aquí non mordemos a ninguén, No. Ai, non sei, Somos boa xente, Ana, de verdad. Ti, gíate Tes por boa mí. cara, a ver. Tes cara de... Bueno, sí, tes buena cara. Vale. Aí que botaches? Botei mel, soia, un poquinho de aceite de oliva, un pouco de mostaza de Dijon e eneldo. E laranxa, claro. Gracias. E ahora imos lle dar brío. Ana, Dime. Ana, por que esa cara? Gustache ou non? Me gusta, a mí gustame todo, son moi bodente. Ah, sí? És de Son de moi bodente. bodente. Bueno, por vamos preguntar que máis vai facer. Se foran dulces, ainda mellores. Ah, pues mira, tu coche... Pero son, a mí gustame a comida. Tu E ahora coche máis salgado. imos planchar o salmón. Imos acabarlo de planchar con un pouquiño desta salsa, salseando, e despois imos de facer unha codia de froitos secos. E ímolo meter no forno uns minutos. Como? Para. Valo como rebozar, facerlle unha codia. Non rebozar, pero unha codia así ao redor. Solo por arriba. Por arriba, botarlle por arriba. Pero solo. por estética, podes rebozalo todo, pero mellor é un exceso. Entón, imos poñer solo por arriba, Vale. gratinarlo, como se tiráramos un gratín como se fora queixo ou outra salsa, Vale, pero vale. con froito seco. E que tal te levas ca cabaciña, coa da cebola? Me encanta. Sí, a cenoria tamén? Agora teño familia vegetariana. E agora entón, claro, xa estás abonada. estou acostumbrada Estás a facer abonada. verduras. Moi ben. Eso está moi ben. Pois esta idea de Lucía, que entendo que che parece ben polo que dixeches, que eres de Bodente, e a de Xulio Mato é esa idea que hai aí. Arrímate a él. Que che Hola, conte. Ana. Buenas Hola, tardes. vida. Bueno, pois mira, vouche contar. Eu marquei o meu salmón, ves? Nesta tixola, e aproveitando todo o que quedou aquí agarrado, botelle un alliño, allo, un non par de cebola. dentes de allo e Pouca unhas cebola. chalotas. Un par de chalotiñas. E agora que xa as tiño refogadas, voulle botar aquí Aí van. os tomates secos, vale? Ah, tomates secos. Sí. Estes tomates secos que se quitei a maior parte do aceite porque teño un pouquiño aquí o pan e o resto queda aquí pan, o sea... Que o salmón tamén o planchou no aceite do tomate seco, non, Xulio? Sí, para que teña todo Sí, ese xa toque, mirei, eu estuve vigilar, todo ese aroma aí, vale? Vale, Entón agora vale. vamos a deixar que se cociñen un pouquiño e xa vamos a empezar a botar a nata, a botar os queixos, a botar todo para que nos faga esa... Miña receta No, porque é, que che un conte que salmón, vai ser unha salmón crema de o mascarpone mascarpone. A mascarpone, e claro. parmesano. Eso Os dous queixos. mascarpone. Gusta o queixo? Sí, me encanta. Sí, pois entón vaiche gustar porque ten dous queixos super ricos. Porque Podemos utilizaba la facer- queixos de aquí de Galicia. Porque utilizámoslo sempre e dixeronme, fai algo diferente. Ah, bueno. Pero bueno, por vou facer. Porque hai uns burgos Hai queixos nos- de aquí. Créeme que os queixos de Galicia témolos máis que De utilizados aquí. feito, eu vou No, utilizar, créeme. de feito, eu vou utilizar despois Pero po se que pan viñen eu- un queixo de fora, pero é po pan, é outra receta, vale? Vale. Pero pan que vas a frir? O pan vamos a facer unhas tostadiñas, vou facer un pan de allo. Oh, Vai levar un pouquiño tamén deses tomates e despois vai fundir o queixo por riba. Vai quedar Pero que super pan de allo fago no forno. Claro, pero como Aquí o non forno hai ten forno. Lucía, digo, bueno, pues vou facer unha tixola. Ah, bueno. Bueno, pois Ana de Vide, nas Neves, tenme que dicir, vendo que ve aquí, Sí. se hai algunha receita que ti levarías para a túa parroquia, para a túa xente, para a túa familia, para quen ti queiras. A ver, dime se algunha che gusta máis. Eu digo xa agora as dúas, me encantan. Ah, xa. Me gustaría probala, é máis ser moi difícil de decidilo, porque as dúas van ter unha pinta espectacular. Ti sabes que tens que decidir, non, ao final. Pois non sei, Sabes Así que- marchas sin decidir, que No, faz? tens que decidir, mira, non lle deixamos empatar a directora do programa a semana pasada, Por que qué? veu aquí de convidada, non lle deixamos nin a ela. Bo, tampouco quixo, que Nin xa a ela. dixo desde o principio É que... verdad, tamén é verdad que dixo desde o principio que iba con Luz. No, claro. Non sexas ciumento, eh? É certo, é certo. No, é o que Ai, dixo é que ela. Bueno. meter a xente nun compromiso, Xa. porque as dúas cousas se van a estar moi buenas. A verdade- pinta non sei. De Somos ahora malísimos, somos peor que Facenda, Somos xente mala neste programa, A de verdad. Facenda non hai peor cousa Verdad? que a Facenda. Non hai nada que se a Facenda. Vamos a decir, bueno, hai que pagar, hai que Non hai- pagar, hai que hai pagar, que- que fan falta os pagar hai que impostos. pagar, pero joroba. Hai que pagar. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, vale, despois chamo. Despois chámame. Un aplauso para Ana Las Neves, que está con nós, con a Volta Escoprata a Televisión de Galicia. Bueno, xa sabemos que o peixe en Galicia é o noso olliño dereito. Bueno, con permiso do porco, claro. Pero as cifras son as que son. Máis de 26 kilos consumimos cada un de nós na casa o ano pasado. É pouco, non é?
E dis que o salmón vai collendo posicións. A min a verdade é que xa vos decía que non me extraña, porque do salmón gustanos todo, para que negalo. Sexen lombos ou toros, é un peixe aparente, de cor atractiva, é sabor inesquecible, é zumarento e combina con todo. O afumado sempre resolve calquera imprevisto, é fresco, faise nun vira-vira. Se non, estade atentos ás receitas que fan hoxe Xulia e Lucía. Probades na casa, triunfaredes seguro e ademais, como sempre, contádenolo en @voltascoprato. Calloso. Ahí vamos. Ahí vamos. Todos, vamos todos. Vamos todos, Él ven aquí. Bueno, pode mira. vir el con Esther, que queira do lugar. Pero nós vamos todos. Que queira, mira. Nós vamos todos. Botella nata. Vale. Vamos a botar xa O mascarpone. o mascarpone. Nata canta lle botaches, máis ou menos. Un paquetiño de 200 gramos. Vale. E para esta cantidad, dependendo... Voulle dicir á xente que isto ten tantos ingredientes. E agora, parmesán tamén, Vale. vale? Ten tantos ingredientes que aí abaixo vedes escrito parte da receita. Vale, Buah. pois van pasar 3 como ese, outros 2 Buah. máis, aí vai o segundo. 3, Mira, mira. contando a receita de Xulio. Pero ule moi É ben, que, escoita, todos os ingredientes non din o ben que recendes. Ah, a verdade é que ule moi ben, Buah, que ulo super ben. Sobre, chou. Super ben, Sobre. Xa veremos. Sobre. Depende como te portes. Mira, teño aquí o pan que xa o puxen a facerse lentamente co aceitiño do tomate, vale? Vamos a esperar que doure por un lado para untar o allo, vale? Ah, vale, o allo, úntalo despois. Eso, entón E só agora- untas allo por un lado? Sí, non? Só por un lado, ou polos dous? No, vamos a dar por un lado solo, para que, máis por un. que tampouco sea unha locura isto. Vale, Mira. vale. Mira, entón agora xa temos a nata disuelta, entón agora o que facemos é, vamos a ir a Ai, ule poñer moi aquí. ben, Xulio. Vamos a baixar un pouco, para que non Ule moi salte. E vamos a colocar aquí o salmón, Aí vai, Lucía, non é tontería. Ai, deixo por aí. porque mira, o Gracias, salmón, como cañotas. ves, está aínda sin facer de todo, non sei se se ve. Ah, Vale, entón vámonos terminar nesta salsiña. vale. E agora o que facemos é, a amendoa que tiñamos ao principio, Ah, que estuveches torrando. vámola a botar, sí, Vale. vámola a botar. Primeiro vamos a botar un chorriño de zume de limón, Limón. un chorriño de zume de limón, porque, como ben dixo Lucía, o salmón é moi amigo do eneldo, pero tamén, cando van xogar o tute, vai o limón tamén. Vale? É verdade, Estás feliz hoxe, verdad? Estou moi contento, que me gusta moito a receita. Mira, a amendoa que torramos ao principio é un ceboliño que tiña por aquí eu cortado, vale? Me gusta che tío, teñe que gustar a Ana. A Ana vai gustar porque voullo vender con tanta emoción, Con tanto cariño. con tanto cariño, que vai Yo. decir que Mira. que vai decir, carai, mira, e Mira, agora Xulio, no. Quero que mires a cámara Sí. e que vendas a receita con emoción. é que vai estar tan boa mira que aspecto ten, é que non pode estar mala. Ahora un poquinho de alfábega, Ah, Que eso está no terceiro printer, creo, por aí, vale? no terceiro printer. E agora mira, Bueno, ahora simplemente vamos a vamos deixar que se vaya facendo chup chup. Vamos a repartir cartiños a Galicia. Atención, señoras e señores que estades na casa. Que dous queixos emprega Xulio na súa receita do día de hoxe? Mascarpone e parmesán. Xa está, mascarpone e parmesano, vale? 664-483-419. Chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. A receita de Xulio Mato, que para ele é espectacular. A verdade é que brilla moito. Ah, que sí. Vamos ver como está a de Lucía. Mira, cañotas. Ai, esta Aquí tamén. temos- Oh, esta tamén ule, O Non queda salmoncillo. atrás esta, non queda atrás esta. Entón, Bueno, temos aquí o pistacho. machacado. Machacámolo un pouquiño. Estuvo ben, pero cortar... Aí está, é que me cortaron o rollo. Cortaron o rollo, Salmón. Bajo el mar. Atende. Vale, vou. Despois dis que non sabes cociñar. Se non atendes, Vale. vale, imos sacar así, lomiño. Eso é o que vas facer a costriña, non? Que lle queres Sí, facer. ímolo pasar por aquí, así un pouquiño. Hola. Que boas. Ímolo poñer aquí. E iso vai ir así ao forno. Así vai ir ao forno. Moi ben, Tamén podes facer así e botarlle ahora por riba dos É mellor. Aí, sustancia. Ten, Lucía, sustancia. Gustan os froitos secos, ves o que eres de pistacho. Como sabes, A quen Como non? sabes. Entón, Ademais, mira a salsiña como reduciu, É moitísimo. A salsa quedou super... O que decías ti, non chega a ser como mel, pero está moi ben. Ponemos así. Hola. Hola. Bueno, Triña.
Pero que me dice? Ai, Dios mío. Esta receta é pana, ajusta o salmón. Esta se receita brocia está a moi plancha, guai, E agora, Ao forno. o forno. Ainda imos botar, vamos a aproveitar esta salsiña. Outra que vai lanzada no día de hoxe, Lucía Vázquez, E imos poñer aí. a prima ficticia de Begoña. Veña, vamos ao forno. Canto tempo? Pois 4 ou 5 minutiños chegalle ben, porque o salmón xa o temos feito Xa o fixeches prácticamente. bastante, non? Entón é solo para que o froito seco, o tostarse, sabe máis, O aceitiño tamén, non? Que sai o os aceitiño. aromas. Moi ben, gústame. E varlle facer algo máis ou valo rematar coas verduriñas? Vamos rematar coas verduriñas. Moi ben. Lucía está bastante lanzada Iballe pola facer victoria. unha pataca frita, pero estou sen luz. Así que, É verdad, apagouse. así que non hai Non problema. vai, non furrula, pero bueno, ela rematou. Imos con Xulio Mato repartir os cartos, a ver se podemos arreglar eso, vale? Veña, sabes onde imos? No. A Madrid. A Madrid. A Madrid. Anda. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes, Con quen falamos? María Amparo. Hola, María, como estás? Bien. A ver, contanos... Vientos. Moitas gracias, Moi ben. moitas gracias. Contanos, eres unha muller de salmón, gusta o salmón? Me encanta, yo soy pescadera total. Ves? Ah, pois mira. Ves? Entón, hoxe, este é o teu programa, María? É o teu programa este, no día de hoxe. Totalmente. Ademais, estánme chivando que tes familia en Caldas, non? Sí, ¿Ves? justo en Canto Portas. Ves? Todo en en Portas, sí, donde se fai o festival. Xa sei onde é Portas. El Por América. Exactamente, donde se fai o festival. Bueno, pues veña, por 50 euriños, a ver se os podemos mandar a Madrid, vai non salir máis caro, pero mandámonos É moi fácil, encantados. é moi fácil. Mandámonos encantados. Dime os dous queixos que utiliza Xulio Mato na súa receita de hoxe. Mascarpone y parmesano. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Madrid, que te agradecemos moitísimo que nos esteas vendo desde ali, vale? Pois sí. Todos los días os veo. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Moitísimas todos gracias. os días. Muchas gracias. Un bico grande, chao. Chao. Hasta luego. Chao. Bueno, mira. Todos los días, bicho. Todos los días, Todos los días. Mira. Pues ahora, o sobre, pa María, pa Madrid. Eso, Los 50 euros. Salmón listo. Xa está. Ti tes luz, aquí. Eu sí. É que ela non ten luz. Non. Cortouse. Claro. A luz. Faiche falta, deixe lume. Non pagou a quen teñe que pagar. Xa está. Mira, aquí teño pan, que xuntei un pouquiño de allo, os tomates que apartara e tal, e un pouquiño de San Simón, que é o queixo galego que lle dicía a Ana que iba a utilizar na segunda receita. Que non entraba en concurso. Neste non entraba en Que concurso. che pasou hoxe? Pois que a mí gústame vir aos programas con moita plancha. Hoxe está... Ter moito chollo. Estás moi cansado, Pero se onte acabaches a metade do programa. Veña. Vou falar co público da Volta aos Coprato e imos falar con Ana das Neves. Vamos para lá, veña. Un aplausiño ahora, por favor, un aplausiño. Ai. Ana, acaba de berrar unha señora más, Vello, velle roupa. Señorita, perdón. Dille- Acaba de decir que vou vello, Velle roupa, dille. Non, a roupa creo que é máis nova que a miña roupa. Tu di que Díxome un día un neno, a min o peor da miña vida foi un día que un rapaz, non hai uns anos, caeulle unha pelota no medio da rúa, eu devolvinlla e díxome, gracias, señor, eu. Ai, cago na... Pero iso é por educación. Non é porque foras un señor maior. Chamoume señora, Ana. Señora? Señor. Ah, señor, que? Pero... Dame igual que me chamara señor ou señora, a faltada é a mesma. Pero iso é por educación. Que teño 32 anos. É que... Iso é educación. Carai, doblo chada eu, me cago en Ves? 10. Ai, Que de empillar os 32. Apañe os 32 eu agora. Me importaba mientras pepinos que me chamaran bella. Bueno, visto así, ten razón. Bueno, que che parecen as receitas? Gústanche, non? Espectaculares, te Sí? digo. Teño unha pinta... Non as probén, pero... Que teñen boa pinta. Teño unha pinta espectacular. E anotaches ben para facelas na casa. Intentaré non facelo, pero algunha cousa se me olvidará. Pero Bueno, poden dar a receta Claro, despois. nos mandamos, che, sin problema ningún. Pois que me mandades má receta. Xa que mandamos 50 euros, que máis nos dá mandar tamén unha Unha receta, pero iso mandadesma por WhatsApp, ahora xa tendes o teléfono e xa mandades por E ainda por WhatsApp. riba gratis, ves? Somos incríveis, No, os 50 euros tienes que bordar a min. Eu? Sí, para ir de cena. Para por que che aí. vou dar eu 50 euros, por favor. Agora invitaba a todos un chupito de licor café. Ai, sí, fora, veña. Bueno, vou ao forno de Lucía, chámote en 2 minutos, vale? Vale, Un aplauso venga. para Ana das Neves, que está con nós, con a Volta aos Coprados da Televisión de Galicia. Vamos con Lucía. A ver.
Lucía. Mira como está Lucía. Abre o forno Lucía e sai un fantástico salmón con a capa crocante. Oxe, Tachán. na televisión de Galicia, que era un tachán. Aí está. Moi ben. Quedou ben. Hola, quedou super ben. Además, é que dicías, isto faise nada, non? 5 minutiños? 5 e xa está. minutiños. Moi ben. Moi ben. Poñemos unha camiña de verduriña. Si unha cama, que descanse. Sí. Moi ben. Maravilla. Ah, qué chulo, ¿eh? Maravilla, Ti non confiabas tanto nesta receita. No, Eu xa sei. non é certo. Chamoume moito a de Xulio. Pero non é que non confiara na túa. E mentras tanto, imos coa pregunta de concurso de Lucía. Con que fai a Codia Lucía do seu salmón? Con que? Pistacho e sésamo. Pistacho e sésamo. De que é a Codia de Lucía? De pistacho e sésamo. 664-4834-1-9. E teño que pedir un fortísimo aplauso para Lucía Vázquez. Maravilla. Xulio Mato, vamos a hablar. Bueno, pues mira, xa teño aí. Julios. Xa teño o pan posto. Moi ben. E ahora mira, Bueno, isto damos un poquinho de tamén tomate. para enterrar en sabor, Esto, é Pa que enterrar en sabor. ule, non sei como estará de sal, pero ule tamén Como dixeches, cremoso, saboroso, como dixeches? cremoso, saboroso, maravilloso, Xa non te acordas. todo que acabe en oso. Vale, todo que acaba en oso. Aí está, entón xa estaría co pan de allo, che dixen. Vistes iso? Pois se o vistes, tedes que dar un fortísimo aplauso a Don Xulio Mato. Moitas gracias. E voulle pedir a Ana que se levante e que veña a probar un aplauso tamén para Ana das Neves. Ven por aquí. O que me sabe é como meter un tupper. Ven comigo. Pero para casa. Queres levar? Vente, que vamos á zona de probar. Vente por aquí. Vente Ai, non por se aí. proba aquí, pensei que era aquí. Probas aí, nesa esquina, aí, mira. Ai, aí. aquí. De feito, xa tes aquí o de Lucía. Ai, que E buena mentres ven pinta Xulio- ten un outro, chaval. Xulio, cando queires, Eu estou, home, No, no. escoita, parado estás ti, eu non parei. non estou parado, estou onde teño que estar. Eu Por onde tamén. empezo? Cando queiras, queiras. polo que queiras, pero sen presa, pero sen pausa, porque se nos acaba o programa, así que Me cago en la ley. valle dando. Repartimos Lucía, cartiños, eres imos Lucía, a Cambados. Vea, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañotas y Company. Como estás? Sentada, Bueno, vale. pero mirándonos, No, é que para min é a resposta favorita, sabes? A mí é máis me gusta. É a miña resposta favorita. Como estás? Sentada, moi ben. O caso é que estés ben. Veña, por 50 euriños, con que fai Lucía a Codia para o salmón? Pistacho e sésamo. Moi ben, 50 euros. Que van para Cambados. Para ver. Vea, moitas gracias, un bico grande. Gracias. Claro, de Lucía. Veña, hasta loguiño. Chao. E aí está Ana de Vide das Neves, que está probando xa o de Xulio Mato. Veremos como está. Xulio presumía moito do seu, No, pero dixen que estaba moi bo. presumiches Non mellor. Presumiches moitismo do teu. Espectacular, porque é Vale, espectacular. pois imos alá. Ana de Vide Ya das tostada Neves. non a podo coller camán eu. Pero próbale Sí, despois. Probas. Como queiras. A ver. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Os dous, Ai, xa. No, pois tens que escoller un. porque están espectaculares. No, pois... É que non sei en cal decir, Xa, pois. mellor. É que este ten un sabor distinto e este cos frutos Hoxe secos ten outro objetivo é que sabor estén distinto. parecidos, pero... É que están os dous buenos. Xa, pois. Tens que dicirme un en xa. Bueno, Lucía, vou dar aquí a él. Xulio Mato! Bueno, Lucía, que sepas que palmaches, Lucía, é así. Bueno, señoras, non marchamos, queden coa actualidade coa hora de Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co prato da Televisión de Galicia. Lo que dice el mundo.